Moi atentos porque hai 120.000 galegos que teñen risco de sufrir, non, Héctor, imos a falar hoxe dunha afección cardíaca que lles pode situar ao borde do infarto, non? Unha arritmia. Sí, falamos dunha arritmia, pero non dunha arritmia calquera. Falamos dunha arritmia que é responsable de 1 de cada 4 ictus. O sea, realmente é unha arritmia moi importante, unha arritmia ademais que sufren 120.000 galegos e moitos deles incluso que non saben nin que a teñen. Pero hoxe aquí no termómetro imos explicar como saber se teñen esa arritmia ou non. E de que arritmia estamos a falar? Estamos falando da fibrilación auricular. E que é? Pois mira, a fibrilación auricular nós temos aquí, por exemplo, este grafismo cun corazón normal e outro corazón que sufre esa fibrilación auricular. O corazón funciona con impulsos eléctricos, con electricidade. Non hai que recargalo, non leva batería, pero sí que xenera impulsos eléctricos. Nun corazón normal, pois o latexo prodúcese na parte de arriba, neso que vemos aí, nódulo sinusal, e envía ese impulso eléctrico por toda a estrutura do corazón de arriba para baixo. Como unha orquesta que funciona perfectamente con todos os órganos, con todos os instrumentos sonando no momento. Que ocorre na fibrilación auricular? Que sí, prodúcese ese impulso eléctrico, pero logo hai outra serie de puntos no corazón que tamén emiten impulsos eléctricos ao seu aire. É dicir, é como se nunha orquesta cada instrumento sonase un pouco cando lle peta. Entón, claro, prodúcese ese latexo irregular, esa arritmia, na que no corazón non late rítmicamente como debería, senón un pouco, pois daquela maneira. Segue latindo, seguimos vivindo, pero temos eses impulsos eléctricos extra que sonan cando non tiñan que sonar. Claro, o preocupante desta arritmia, por iso, Héctor, quería que hoxe faláramos aquí dela no termómetro, é que hai moita xente, non, Héctor, que non sabe que a ten. Claro, porque pode dar síntomas, pero tamén pode non dalos. De feito, na maioría dos casos non provoca ningún síntoma. Ti tes esta fibrilación auricular e non sabes realmente que a tes. Está, como digo, provocando 1 de cada 4 ictus, por eso é tan importante saber que a temos. Se temos síntomas, estos que estamos vendo por aquí, temos sorte. Temos sorte porque nos está avisando... E cales serían, por se a xente que nos ve pensa igual? Palpitacións raras, mareos que non acabas de atopar moi ben porque tes eses mareos continuos, esas palpitacións que ti notas, non porque facendo exercicio é normal, ou subindo as escaleras, pero de repente notas así como unhas palpitacións, como se algo latera aí que non ten que later no momento, non? Esa falta de aire, ás veces incluso dor no peito que se pode confundir cun infarto, pero non é un infarto. Se temos estes síntomas, por suposto, temos sorte porque esa fibrilación auricular está nos avisando. Como podemos identificala? Porque dixeches algo que me parece preocupante, que ás veces non dá sinais. De que xeito podemos dicir teño isto? Pois mira, digamos que hai 3 formas de saber se a temos. A primeira delas é facer un electrocardiograma no centro de saúde, imos ali, fannos un electrocardiograma e listo. Por exemplo, se vemos que temos estes síntomas que nos acabas de contar. Claro, ou incluso ás veces deberíamos a partir de certa idade facer un por si acaso. A ver, de que idade? A partir dos 50-60 deberíamos facer un electro por si acaso para ir revisando o corazón. Pero bueno, senón, o que decimos, cun electro no centro de saúde xa o se verían. Outro xeito moi moderno de diagnosticala é reloxos intelixentes. Anda! Estes reloxos intelixentes que algunha xente leva na muñeca que realmente pois está dicindo avisa aí se tes unha mensaxe ou incluso podes responder unha chamada, bueno, pois moitos deles non fai falta ir os máis caros, os modelos máis sinxelos tamén vanche alertar, están aí mirando o teu pulso, medindo o teu pulso e che envían unha alerta, ademais con moi boa fiabilidade. De feito, hai moitos pacientes que chegan e din, bueno, o meu reloxo avísame de que debería facerme un electrocardiograma. Efectivamente, faço electro e tiña esta fibrilación auricular. Pero logo hai outro xeito moito máis casero que ahora mesmo a xente na casa, os que nos están vendo, poden saber se poden tela ou non poden tela. Cal, conta. Pois mira, simplemente podémolo facer ahora todos na casa, simplemente temos que necesitamos nada máis que as nosas mans. Collemos unha da man, podémola así, sen reloxo, sen nada, e con 2 dedos da outra man ímolos pousar aquí na zona do pulso, onde vamos notar aquí, xusto detrás do dedo pulgar, aí onde notamos aí o latexo. Bueno, pois notamos aí ese latexo, estamos aí notando o pulso, non? Estamos aí notando perfectamente como late o corazón. Bueno, pois imos contar ata 15 segundos, miramos nun reloxo 15 segundos e medimos o número de latexos que notamos. Por exemplo, estamos aí 15 segundos, miramos por un reloxo, estamos aí contando. Vale, pois unha vez que xa temos o dato, por exemplo, imagínate, 20. Contei, por exemplo, 20 latexos. Multiplicamos por 4. 20 por 4, 80. 80 sería a nosa frecuencia cardíaca neste momento. Temos 80 latidos por minuto. Se temos por debaixo de 40 ou máis de 120,
de xeito repetido varias veces que fagamos esta medición, ollo, imos ao centro de saúde porque é moi probable que teñamos fibrilación auricular. Simplemente con eso, mirándonos na casa o pulso, contando, miramos 15 segundos, multiplicamos por 4, por exemplo, 20 por 4, 80, estamos ben. Se temos menos de 40 ou máis de 120, ollo, porque podemos ter fibrilación auricular. Pois quédese con este consello de Héctor, porque claro, que consecuencias ten non tratar esta arritmia? Se non sabemos que a temos e non a tratamos, podemos ter todo isto que temos aquí. O primeiro, o ictus. Decimos que un de cada 4 é por culpa desta arritmia que non sabemos nin que a temos. Podemos ter un infarto. Por qué? Porque esta arritmia, eses latexos irregulares, van provocando pequenos trombos que nos poden afectar a calqueira parte do corpo. E ter, por exemplo, unha trombosis venosa, un trombo que se pon aí nunha perna, que se pon no corazón, que se pon no cerebro, ou tamén insuficiencia cardíaca, ou incluso tamén, ollo, demencia vascular. Eso que é? Pois é unha demencia que se produce porque temos pouco riego no cerebro, falta de riego no cerebro que se adoita decir ás veces. Por qué? Pois porque eses pequenos trombos vanse situando en pequenas zonas do cerebro que non provocan un ictus como tal, pero ao longo van provocando esa demencia vascular. Así que todos na casa xa sabemos como, a medir se temos esta fibrilación auricular para tratala e evitar todo isto. Que interesante ver sempre as sinais, non, que nos manda o corpo. E como se trata esta arritmia, Héctor? Pois unha vez que está diagnosticada, o cardiólogo que va a facer é tratala. Temos diferentes formas de tratalo. Primeiro, normalmente os fármacos, é o que se recurre sempre. Vamos dar unha pastilla, esa pastilla, hai unhas, por exemplo, que o que fan é regular un pouco ralentizando ese ritmo do corazón ou tratando de ralentizar ese ritmo. En caso de que non funcione, as pastillas normalmente adoitan funcionar, pero no caso de que o corazón sexa rebelde e non funcionen esas pastillas, hai máis tratamentos, non é dicir non hai nada máis que facer, hai outro que se chama ablación, que o que fai iso xa hai que ir ao hospital, xa se ingresa un hospital, e aí o que se busca é eses puntos que decíamos antes, puntos do corazón que provocan eses latexos irregulares ou eses impulsos eléctricos que non tiñan que estar aí. Bueno, pois que se fan é que queimanse, directamente queimanse, fai esa ablación, queimanse ese puntiño que está aí provocando latexos que non tiñan que ser e normalmente tamén se soluciona ben. Ou seja que hai solucións, o importante é diagnosticala, saber que a temos e tratala. Pois que interesante, como sempre, Héctor, temos moitas preguntas sobre este asunto, a ver se nos dá tempo a responder a maioría delas. Imos co primeiro WhatsApp. Ás veces noto como que o corazón se me para uns segundos. Ten relación con esta arritmia? Claro, as veces que estamos así, de repente parece que dá aí, que para e volve, non? Que dice, ui, sigue latendo. Bueno, pois eso que realmente non é en concreto esta arritmia, eso é un extrasístole, é dicir, un latido extra do corazón. Pero realmente non hai ese problema aí, normalmente, se por telo de vez en cuando non pasa nada, se é algo que de xeito repetido sí que habría que miralo, pero en principio non temos que preocuparnos. Seguen chegando consultas, ás veces noto como que esta que acabamos de dicir, non, pois imos a por outra, compañeiros. Estou tomando anticoagulantes para fibrilación auricular. Podo tomar antiinflamatorios? Eses anticoagulantes moitas veces se dan precisamente para evitar que se formen eses pequenos trombos que falábamos por culpa da fibrilación. Os antiinflamatorios, tomalos coas anticoagulantes, duplican o risco de sangrado. Entón, claro, por tomar un día un antiinflamatorio non pasa nada, teño un problema puntual, estou no tomando un día, non pasa nada. Pero abusar deles está duplicando o risco de sangrado. Entón, non son os mellores fármacos, esa asociación non é a ideal, hai outras opcións, pero por tomalo de vez en cuando non pasa nada, pero de xeito continuado, ollo. Ollo, cuidado. Non sei se temos algunha pregunta máis, compañeiros. Vale, dime que hasta aquí, xa saben que recibimos, como sempre, todas as vosas cuestións para que Héctor as responda. Moitísimas grazas, como sempre, Héctor Castiñeira.